Boa tarde. Estamos aquí reunidos para iniciar a segunda actividade do programa da 11ª Semana de Custodia do Territorio que organiza todos os anos Fragas do Mandeo. Este acto consistirá nun debate sobre a nova Lei Europea de Restauración da Natureza. Estamos emitindo en directo a través de internet grazas aos nosos anfitrións, a Asociación Cultural Libre de Paderne Roxín Roxal, que ten un magnífico estudo para realizar este tipo de actividades. Detrás das cámaras hai 4 persoas encargadas de asuntos técnicos e logísticos os que lles temos que agradecer que esta actividade se poida emitir en directo. Pronto tamén a poderemos ofrecer en diferido para aqueles que non poidan estar nestes momentos diante do ordenador escoitándonos. Vou presentar as persoas que están a canda a min. Primeiro, o que está máis cerca, Serafín González, presidente da Sociedade Galega de Historia Natural e científico do Consello Superior de Investigacións Científicas, é unha persoa moi coñecida, e no outro extremo da mesa tamén outra persoa moi coñecida nos ámbitos conservacionistas que é Martiño Cabana, que é membro da Asociación Galega de Custodia do Territorio e de outras asociacións, especialista en herpetos, en moitas outras cousas, orquídeas, en fin, ten un traballo tamén bastante intenso. Contábamos tamén para este acto con poder ter aquí presente a Fins e Irexas de Adega, pero lamentablemente un imprevisto de tipo familiar o impide. E temos que agradecer aos nosos invitados que teñan vido dende Santiago e dende Lugo para estar aquí e poder compartir o seu coñecemento con todos nós. Para os que non me coñezan, eu son Fernando Bandín, presidente de Fragas do Mandeo, e vou actuar máis que nada como moderador, porque o que nos interesa é o coñecemento de Serafín e de Martiño. Ben, o motivo de programar este debate sobre a Lei de Restauración da Natureza é porque este novo regulamento, ainda que chamamos lei, en realidade técnicamente é un regulamento que se aprobou o 29 de xullo leva o nome literal Regulamento da Unión Europea 2024-1991 de Parlamento Europeo e do Consello de 24 de xuño de 2024 relativo á restauración da natureza. Entonces temos que empezar preguntando que é isto. Esta é unha norma que sabemos que xa entrou en vigor, que é de obrigado cumprimento no noso país, igual que no resto dos países membros da Unión Europea, e que establece obxectivos moi ambiciosos de restauración do patrimonio natural e tamén prazos para cumprilos. Por exemplo, establece que hai que plantar ao menos 3.000 millóns de árbores, que o establece o artigo 13, e liberar e restaurar máis de 25.000 kilómetros de ríos, que figura no artigo 17, antes do ano 2030, no conxunto da Unión Europea. Obviamente, isto non solamente en España. No seu primeiro artigo indica que o obxectivo xeral, cito textualmente, contribuir a recuperación a longo prazo e sostida duns ecosistemas ricos en biodiversidade e resilientes en todas as zonas terrestres e mariñas dos Estados membros mediante a restauración dos ecosistemas degradados. A continuación, establece a obriga de que no conxunto dos Estados da Unión se tomen, literalmente, medidas de restauración efectivas de alo menos o 20% das zonas terrestres e alo menos o 20% das zonas marítimas de aquí ao ano 2030. E todos os ecosistemas que necesiten restauración de aquí ao 2050, ao ano 2050. Entonces, a primeira pregunta que lle quero formular aos nosos invitados é: cal é ese ámbito de aplicación? Cales son esas zonas que hai que restaurar? Onde están? Bueno, pois realmente toda a Unión Europea, non? Céntrase sobre todo nunha serie de hábitats
todo tipo de hábitats naturais, non? Eses prazos que ti comentabas, do 2030, o 30% deses hábitats en mal estado teñen que estar protegidos, non? Lista unha enorme cantidade de hábitats, que prácticamente son todos os hábitats naturais que podemos ter dentro da Unión Europea e dentro de Galicia, lóxicamente, non? Entonces, tanto en zonas terrestres como no ámbito mariño, non? Pero estamos falando solamente de Rede Natura ou tamén fora da Rede Natura? Tamén fora, non? Que eu creo que esta lei así moi ambiciosa e ese carácter ambicioso tamén se ve neso, non? No que non só limita as accións á Rede Natura, que parece que fora de Rede Natura non hai especies protegidas nin hábitats prioritarios ou hábitats de interese comunitario para cuidar, non? E conservar, sino que tamén fora, non? E non solamente fala de hábitats, deste tipo de hábitats, sino que tamén fala de ambientes forestais e de ambientes agrícolas, non? Que parece que sempre un ambiente agrícola que é lo que podemos destruir, encher de purín, pesticidas, etcétera, etcétera, pero non solamente eso, tamén acolle unha enormísima cantidade de biodiversidade. Bueno, decía Martiño con moita razón que é un regulamento moi avanzado, pero hai algo que ao mellor pode chamar a atención, porque fai falla un regulamento como este, se xa tiñamos pois a Directiva Hábitats ou a Directiva Aves. E a explicación está moi clara, día no propio regulamento. As directivas Hábitat e Aves non establecen prazos temporais. Sen embargo, este regulamento establece uns prazos temporais claros e unhas porcentaxes que hai que acadar neses prazos. Ese é o gran avance que hai, por un lado. Por outro, o que tamén sinalou Martiño, que contemplan non só os espacios de Rede Natura, sino que hai hábitats prioritarios ou especies ameazadas que non están dentro de Rede Natura. Entón, eses hábitats do anexo 1 o hábitats de especies ameazadas tamén entran dentro desta consideración, entran dentro destes obxectivos moi ambiciosos de recuperación, de restauración ambiental fixados pola Unión Europea. Que temos que decir aprobada polos pelos. Aprobada polos pelos. Porque a representante de un país votou en contra, a representante de Austria votou en contra das directrices que lle estaban a chegar ali do seu goberno e que o fixo por o convencemento de que este regulamento era bo non só para a biodiversidade, porque moitas veces a xente pensa que isto son cousas dos ecoloxistas que o único que pensan é na biodiversidade e nos hábitats, senón porque é bo para a cidadanía europea e porque o que se invista nesa recuperación ambiental vai nos dar uns beneficios moito maiores do que nos custa. Eses son os obxectivos, por iso é unha lei tan abranzada, non? Prazos e obxectivos claros que as directivas non fixaban. A verdade, en parte, te adiantaches a miña segunda pregunta, porque precisamente o que vos quería preguntar é que realmente xa temos dúas leis de conservación do patrimonio natural, a estatal, do ano 2007, a autonómica do ano 2019, a parte da Directiva Aves do 79, despois actualizada no ano 2009, da de Hábitats do ano 92, da Marco de Auga do 2000, esta lista de normas, aínda hai que engadirlle as estrategias para a biodiversidade hasta o 2030, que foi hasta o 2020, redactada no ano 2011, e despois hasta o 2030, redactada no ano 2020. Eu queria salientar unha cousa, queria saber o que pensades. Estamos pasando de varias normativas hasta o momento que eran de conservación a unha que é de recuperación. Non será que as anteriores normativas, as anteriores leis e estrategias non foron suficientes para conservar o patrimonio natural que tiñamos? Sentaron un freno, digamos, non? É dicir, cando unha administración quería desenvolver unha infraestructura ou se quería poñer un polígono industrial, non? Pois esa normativa servía para frenar, non?
ás veces sí, ás veces no. Podemos, eso sería outro debate moi amplio de cando sirve e cando non? Para frenar esas agresións. Pero que pasa cando esas agresións xa están feitas, non? Temos algunha lei que sí que o permite, por exemplo, a Lei de Conservación da Natureza de Galicia ou das comunidades autónomas ou a nivel estatal, ten eses plans de recuperación e de conservación, pero que en Galicia hai 3 concretamente. Pero non solamente Galicia está fatal. de 200 que sí, de non sei cantas ¿no? que están no catálogo. Pero si miras comunidades autónomas, eu estuve estudiando últimamente bastante eses plans, e miras onde se están creando, aplicando e publicando noutras zonas, ves que tampouco están moi maravillosos. Zonas como por exemplo, Cataluña, paradigma de grandes fitos a nivel de conservación, non ten tampouco prácticamente plans de conservación ou recuperación. É dicir, todas as administracións, tanto a nivel estatal como a nivel autonómico, bloquean todo ese tipo de obrigas, xa non de paralizar, porque para iso están os catálogos, non? De paralizar agresións, sino de revertir todas esas agresións. É dicir, faltaba un pouco esa legislación e que ademais, como dicía Serafín, que fora concreta. Non eses verbos de, como comentábamos antes, se velará por. Non, se velará no. 30% 2030, etcétera, etcétera. Porcentaxes, prazos, obxectivos concretos, non? E aí xa non hai cabida un se velará ou se promoverá, non hai ese tipo de cabida ás ambigüedades. Bueno, a resposta tamén era obvia a túa pregunta, non? Por que fai falta unha lei de recuperación? Porque se decataron de que as leis de conservación, as normas de conservación, non estaban a ser suficientes. Nótase un declive moi forte nos polinizadores, nótase un declive nas aves dos medios agrarios, un declive sostido de bolboretas. E por que falamos destas especies? Porque son as máis estudiadas, pero do mesmo xeito está a acontecer cos hérpetos, está a acontecer cos micromamíferos, etcétera, etcétera. Entón, hai un declive que esas normas non estaban a ser dabondo para frear. Entón, a Unión Europea, como sempre, dá un paso máis adiante e intenta adoptar algo. Tamén porque dis eso, e mencionabas que tiñamos leis de conservación da natureza. Vou falar só moi brevemente. Lei 5/2019 do Patrimonio Natural e da Biodiversidade de Galicia. Vale? Aí recoñece que na lei de 2001 establecía que había que crear un rexistro de especies de interese galego. E no propio preámbulo desta nova lei do ano 2019 recoñécese que en 17 anos, a Xunta de Galicia foi incapaz de sacar o desenvolvemento regulamentario da lei de 2001. Alguén decía por aí, ti fai as leis e a min deixame facer o regulamento, non? A Xunta opta por non facer o regulamento. Entón, o que consigue é que esa lei se convirta en papel mollado. Pero, ademais, iso podemos decir, bueno, iso foi desde o 2001. Agora, no 2019, a Xunta quere facer as cousas ben e vai non facer ben. Entón, vas ao capítulo 7 desa lei de hai 5 anos, a Estrategia Galega de Infraestrutura Verde e da Conectividade e da Restauración Ecolóxica. Establece un plazo para facelo, non? Para garantir esa conectividade, e debemos de ter unha estrategia galega de infraestrutura verde e de conectividade e restauración ecolóxica. Establecía un prazo. Rematou hai 2 meses. Vale? É dicir, incluso esa lei de 2019 que se daba un prazo de 5 anos para ter unha estrategia galega de infraestrutura verde, conectividade e restauración ecolóxica, xa está en cumprir os plazos. Esa é, lamentablemente, a administración autonómica que temos, que a mí moitas veces me leva a decir que desde un punto de vista ambiental somos unha autonomía fallida, porque non está a facer os seus papéis. E por iso fai falta que desde Europa nos establezan prazos, obxectivos, e nos tiren das orellas, porque senón non o imos facer. Non estará suxerindo a aplicación do artigo 155 da Constitución no tema ambiental galego? Pois penso que habería motivos para facelo, porque non está a aplicar. Somos o furgón de cola
de superficie protexida de España son completamente inoperantes a declarar ou a promover os plans de conservación e de recuperación das especies máis ameazadas, están incumprindo sistemáticamente a normativa da avaliación de impacto ambiental porque non se resposta ás alegacións. E hai unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia con motivo dunha granxa na Limia dicíndolle que se están columpiando, vale? Entón, non están a cumplir os seus papéis. Simplemente queren as competencias para non facer nada e deixar que presionen pois os que queren destruir e non conservar, precisamente. Estou atopando unha pequena contradición. Por unha banda, valorades moito este novo regulamento porque establece plazos e indicadores, pon as cousas clariñas e tal, pero tamén é certo que había leixes e tal que poñían prazos, por exemplo, para os plans de recuperación e conservación, incluso había uns prazos para a creación dunha rede Natura 2000, que é unha lei, unha directiva Hábitats do ano 92 que establece a creación da rede Natura 2000 e, bueno, estamos no 2025 e a rede Natura Galega aínda non está constituída, non está rematada, falta por ampliar. Entonces, estades manifestando precisamente esa preocupación porque non se está executando as normativas tanto europeas como propias do Estado como da autonomía aquí en Galicia. E ainda así mantedes a esperanza de que esta lei sexa un avance. O regulamento é bo. Establece uns obxectivos ambiciosos que o gallá se puderan aplicar a todo o planeta. Vale? Agora o que hai que facer é leválo á realidade, porque obras son amores e non vos regulamentos. Entón, o regulamento é ambicioso. A mí pareceme moi beneficioso e moi positivo. Agora o que hai que conseguir é que se leve á práctica. Iso é o que hai que exixir. Lamentablemente, nese aspecto, a Unión Europea non é a máis rápida na resposta ás denuncias por incumplimento, pero vai ao seu paso, pero ao final acaban caendo as sancións contra o Estado membro para presionar e para mover. O mellor o que tamén habería que pedirlle a Unión Europea, postos a pedir algo, é que, do mesmo xeito que é capaz de congelar fondos a determinados estados se non respetan os mínimos democráticos, por exemplo, Hungría, que establezca un mecanismo polo que non se transfiran fondos se non se cumplen uns obxectivos ecolóxicos. Vainos a vida tamén neso. A democracia é imprescindible, por suposto, eses principios son inalienables, pero a conservación do noso patrimonio natural e da nosa calidade de vida tamén. Entón, se a Unión Europea ameazase con reter os fondos se non se cumplen as normativas ambientais, pois igual espabilaban algúns. Eu queria compartir con vos e co público algo que me acontece constantemente en Fragas do Mandeo cando cos voluntarios, cando recibimos unha visita, que a xente pensa que cando un espazo está protexido xa está conservado. E claro, boa parte do traballo que facemos en Fragas do Mandeo é a eliminación de especies exóticas invasoras. E cando podemos mercar unha parcela, frear a eucaliptización. É dicir, son fenómenos, é dicir, a natureza é dinámica, son fenómenos que están avanzando, a parte do cambio climático e outras cousas e tal, que significan que un espazo simplemente porque o protexas no papel non quere dicir que se conserve dese xeito de aí en diante, incluso, aínda que non interveña directamente un factor destructivo como pode ser unha persoa que corte toda unha carballeira, todo un bosque autóctono, senón que simplemente o non facer, o non estar pendiente dun espazo pode significar a súa degradación hoxe en día. Bueno, feita esta puntualización, para aqueles que non caen na conta deste aspecto tan importante de que os espazos naturais non solamente hai que declaralos, senón que hai que estar pendente deles e cuidalos, quero falar agora, facer preguntas sobre cando se vai actuar. O regulamento obriga a que cada Estado presente o seu Plan Nacional de Restauración.
E me comentaba Serafín fora de cámara que teñen que estar entregados en xullo do ano 2026. E temos obxectivos xa para o ano 2030, é dicir, para dentro de 5 anos e 4 meses. Isto ten que ir todo moi rápido. Entonces, pensades que van a cubrirse eses prazos. Que sabedes o que pasaría se a administración galega non lles fai caso, tal como se fai tal como está pasando con a ampliación da Natura? Ti crees, Serafín, que xa falaches de que se deberían de poñer ese tipo de sancións, pero a realidade esperades que un cambio significativo? Bueno, é difícil porque este regulamento, como dixen, aprobouse in extremis nunha Unión Europea que parece comezar a mostrar síntomas de involución en temas de conservación. Sí. Síntomas de estancamento ou de involución. Entón, aprobouse in extremis, agora hai que leválo á práctica. De seguro que haberá partidos políticos e países que intentarán torpedealo por todos os medios, pero temos que agardar que a Unión Europea reaccione. Quero apuntar unha cosa, é dicir, os compromisos deste regulamento son do Estado, é dicir, neste caso concreto, do Estado español, e aquí hai un problema de que unha cousa, claro, o goberno central pode intentar facer cousas, outras comunidades autónomas tamén intentar facer cousas positivas, pero como se evita que, digamos, a nosa comunidade autónoma siga sendo o furgón de cola e que se compense a nosa falta de actuación con traballo en exceso en outros lugares do Estado? Eso vai ser complicado. pero sí, a decir, é unha das grandes problemáticas que temos moitas veces nestes cumplimentos de directivas europeas, non? Aparece sempre o termo Estados membros, non? Todas as obrigas recaen sobre os Estados membros, pero as competencias en materia medioambiental están transferidas. Entonces, vai haber unha complicación bastante importante e de boicot dentro de moitas comunidades autónomas, probablemente Galicia sexa unha, hacia ese tipo de avances, non? Claro, porque entonces vai haber se a Unión Europea sancionara a España, despois España como decide, bueno, sancionar canto lle toca pagar a Galicia, canto lle toca pagar a outra comunidade autónoma, etcétera, por culpa de non cumplir os objetivos. Sí, ese é un dos grandes problemas, non? Que as multas ao final lle recaen ao Estado español. Entonces, claro, despois a comunidade autónoma acaba tendo os seus problemas económicos, ¿no? Porque eso ao final acaba recaendo, pero bueno, é máis complicado do que parece directamente, non? O principal sería que sancionara directamente os incumplidores, que son os que teñen a competencia, non? Os Estados membros ao final son esa entidade que vela porque se cumpla, pero non teñen todo o poder, porque neste caso non é solamente unha cousa únicamente de España, non? En Alemania pasa exactamente igual, non? Entonces debería haber un sistema de sanción directa a estas comunidades autónomas que non cumplen cas súas competencias. Será necesario complementar este regulamento europeo con legislación pero eso é moito máis complicado porque xa é o mellor se pode facer a nivel da Unión Europea, pero eso xa é cambiar moitas cousas. No, quero decir que o goberno central, o goberno de España terá que complementar con algún regulamento para ver como se aplica este regulamento da Unión Europea aquí en España. Bueno, hai varias posibilidades. Imos ver, o goberno central neste momento ameaza con reterlle ou non transferirlle fondos Next Generation a concellos que se negan, de grandes vilas, que se negan a establecer a zona de baixas emisións. E do mesmo xeito, o goberno central ameaza con non transferir determinadas partidas que teñen que ver coa vivenda se esa administración autonómica non está actuando para nese mesmo xeito. Entón, podería facer o mesmo con outro tipo de fondos. Pero, ademais, a curto prazo, para 2030, probablemente os cobardes que nos gobernan en Galicia se intenten agochar
detrás dese 30% que se podería cubrir co resto do Estado. Pero eso non nos salva, ou non lle salvaría no 2040, porque para o 2040 ten que estar restaurado o 60%. E aí xa é moito máis complicado que co que avancen uns, os outros podan estar agochados. E no 2050 é o 90%. Entón, poden actuar como uns líderes, os nosos gobernantes, poden actuar como uns líderes que van por diante, ou actuar como unha rémora, que é o que nos acostuman nos últimos anos. Entón, podelle servir a curto prazo, pero a medio prazo os objetivos son tan ambiciosos, tan necesariamente ambiciosos, que non se poderán agochar detrás deles. Pasemos a outro apartado, quen, chamo eu. Quen vai restaurar os distintos enclaves ou especies? Vai ser capaz a Xunta de encargarse de facelo ela sola, tendo o historial que xa ten? Van ter algún papel as entidades conservacionistas, as de custodia do territorio, ou de representantes respectivamente dese tipo de entidades? E tamén dentro desta pregunta quería resaltar de que polo menos o que eu vexo é que entidades como as vosas teñen máis experiencia na restauración ambiental de hábitats, restauración directa no terreo, que a propia administración galega. É unha percepción certa a miña ou é sesgada porque sodes os meus amigos? No. Non é sesgada, non? Non é sesgada. É dicir, o gallá tuveramos a capacidade económica nas nosas entidades para a 10ª parte ou a 100ª parte do que ten a administración galega e todas as facilidades que ten, porque entonces faríamos infinitamente máis, non? A administración ten uns fondos libres prácticamente para facer moitísimas accións de conservación e prácticamente non fan. Xa hasta lles costa dentro dos parques naturais, precisamente, é dicir, lles costa moitísimo aplicar medidas de restauración, Fragos do Eume, Corruedo, todas esas zonas donde sería enormemente fácil traballar, digamos, para eles, porque moitas desas propiedades son, ademais, públicas. Por exemplo, Invernadoiro. Invernadoiro é unha zona toda da Xunta. Que fai ese piñeiral inmenso nun parque natural? Sigo sin entendelo. Por que non hai unha carballeira maravillosa de centos de hectáreas? Non sei, cousas que dúbidas que xurden, non? Entonces, a administración galega non lle interesa esa coller eses fondos e xestionalos eles directamente, e además tampouco teña a capacidade técnica. Son entidades desbordadas que interesa que estén desbordadas. Son eles mismos os que as desbordan, non? As que non teñen funcionarios para xestionalas, non? Porque cando está desbordada é cando funciona peor, non? Entonces, ao final, queda baixo moi poucas entidades, persoas que poidan realizar, non? Administracións como poden ser as diputacións ou poden ser os concellos, non? Ou algunhas entidades, non? Analizando un pouco outro tipo de axudas, que eu creo que se vai enfocar gran parte a esa distribución de fondos, non? Hai pouco saliu digamos, a resolución das axudas en Rede Natura e a mí me parece vergonzoso, porque collendo todos os proxectos que se fixeron, uns 200 e pico proxectos que levaron unha cantidade moi importante de fondos, 2,5 millóns de fondos, é dicir, xa é unha cantidade, bueno, relevante, non? Pois empezas a analizar, e solamente por título, non? Non entramos en detalles porque o mellor hai algunhas accións de conservación que o mellor empezas a rascar e non son tanto de conservación. Pero, bueno, como levan máis puntuación as de conservación, sempre se intenta disimular e que sexan conservación para que den máis cantidade, non? Pois, analizando simplemente estas axudas que son para aplicar en Rede Natura para patrimonio natural e cultural, aí está unha chave, unha vía
peligrosa, non? O 60% dos fondos, 1,5 millón, máis de 1,5 millón de todos deses 2,5 millóns, son para proxectos de non conservación, directamente. Podemos dicir para concellos restauración de 2 lavadoiros, creación de sendeirismo, isto está publicado no DOCA, recuperación de muiños, etc. Recuperación dunha palleira, dun particular. Entonces, claro, si esta é a maneira que ten a administración autonómica de vehiculizar todos os fondos que vamos a utilizar en Rede Natura para a conservación, pois non vexo que estes fondos que van a vir da Unión Europea vayan ser moi ben xestionados, non? Hai outro porcentaxe, un 10%, que está invertido, son os 250.000 euros, que están invertidos en restauración de muros e restauración de prados. Eso pode facerse ben a nivel ambiental ou pode ser un auténtico desastre, non? É dicir, non hai un control de como se fai eso. E ao final queda un mísero 30%. Unhas axudas prácticamente as únicas, porque ahora mismo axudas da Xunta de Galicia solamente hai unhas, que son estas para actuar en Rede Natura, que se publican cada 2 anos, e se a memoria non me falla, creo que son 12.000 euros ou 15.000 euros, non recordo moi ben cal é a cantidade, a repartir en 2 anos. E solamente podes presentar un proxecto cada entidade, non? Entonces, unha entidade como a nosa que poderíamos xestionar estes moitísimos máis fondos, pois estamos enormemente limitados. Como moito 6.000 euros anuales. Xa podemos ter hectáreas para xestionar que igual, 6.000 euros anuales, non? E ao final é o que sucede. Empezas a ver o listado de persoas e son comunidades de montes, moitas delas coñecendo un pouco, nos traballamos moitísimo con comunidades de montes, é un dos grandes vías de conservación que nos estamos explorando con moi bons resultados, pero tamén sabemos que hai moitísimos sitios donde traballan xestorías de xestión de monte que se saben moi ben como funcionan estas normas. E pasou no ano pasado ou no anterior cas axudas de reservas de biosfera e tamén cas de Rede Natura, donde, por exemplo, nos levamos por queda mal dicilo, pero por un magnífico proxecto de conservación, queda moi mal dicilo, pero estaba moi ben feito, ese sí que estaba moi ben feito, e non salimos seleccionados porque houbo xestorías de xestión de montes que sacaron zonas queimados e puxeron abidueiras. Vale, sí. E se mira que eso dentro de 20 anos vaya a ser un abidueiral ou unha carballeira en bon estado. Non. É dicir, moitos deses fondos de conservación son plantas que van a morrer directamente. Bueno, preguntabas unha pequena observación co que dicía Martiño, que sí, efectivamente son esos 12.000 euros, pero despois o IVA o ten que pagar a asociación. Sí. Vale? O cal non figura na normativa da Unión Europea. Se a Xunta quixera, o IVA podía estar incluído. Sí. Pero nós, cada vez que pedimos 12.000 euros de subvención para facer traballos de conservación, como asociación temos que aportar casi 2.500 euros de IVE, porque non se pode desgravar. Pero pode, non ten por que ser só a Xunta, contemplase na propio regulamento que pode haber unha colaboración público-privada e que pode haber colaboración, falase tamén das entidades de custodia do territorio como unha posibilidade de colaborar e de actuar para recuperar. Que ten poucos medios, eu vou poñer un exemplo, vale? Non é que a Consellería de Medio Ambiente poida ter poucos medios, e que o mellor está a empregar no que non debe. Por exemplo, durante anos a Consellería de Medio Ambiente estuvo utilizando os seus servicios xurídicos para litigar contra un cidadán que se opoñía a que se fixera o coto de caza de Xares, nas abas de Penatrevinca. Ese veciño denunciou, esa veciña denunciou que se estaban invadindo os seus dereitos e se estaba deixando sin acceso a súa leira porque estaba valado.
a Xunta seguiu litigando, defendendo o couto de caza ata o Tribunal Constitucional, que fallou a favor da veciña. Entón, se a Xunta de Galicia, en vez de utilizar os seus recursos no que non debe, por exemplo, este caso, ou, por exemplo, pedíndolle a todos os concellos que aleguen contra a inclusión do lobo no Lespre, se utilizara no que debe, si en moitas ocasións eu acabo dicindo que nos conformaríamos casi con que a Xunta de Galicia ou a Consellería de Medio Ambiente fose un cero á esquerda, pero que ás veces é un cero á dereita para a destrucción. Ese é o problema que nos atopamos. Pero, bueno, haberá que intentar aproveitar eses recursos e esa normativa europea. Eu quería ratificar eso que comentaches do IBE, porque a nos pasounos de que solicitamos unha axuda do programa LEADER, e aí sí que se contemplaba que as entidades que non temos que facer declaración do IBE, pois efectivamente o IBE entraba na subvención, era subvencionable. En cambio, o ano seguinte que intentamos pedir unha subvención de Rede Natura, nos chegaron a decir que era ilegal. Eu dixen, mire, non creo que sexa ilegal porque outro órgano da propia Xunta de Galicia sí que o fai. Nos, bueno, estamos exentos legalmente esta declaración de IVA, todo legalizado e tal. Se ustedes non o queren meter, pois non o metan. Pero non digan, como están dicindo na norma, que subvencionan o 100% do proxecto, porque vostedes están subvencionando o 79%, porque nós temos que pagar un 21% de IVA que non está incluído. Tamén quería salientar algo que se comentou, sobre todo porque aquí a Asociación Roxín Roxal, que apoia a Fragas do Mondeo, unha entidade que é defensora do patrimonio galego, tanto patrimonio monumental, etnográfico, como natural, que obviamente todos, creo que estamos de acordo na defensa do patrimonio cultural, pero hai que salientar que existe un desequilibrio moi grande entre a consideración que ten a administración respecto do patrimonio cultural respecto do natural. Por exemplo, na Deputación da Coruña, unha entidade cultural pode chegar a obter 60.000 euros de subvención ao ano. En cambio, unha entidade de conservación da natureza, o tope son 25.000 euros. As dúas entidades están traballando pola defensa do patrimonio natural de Galicia, pero hai ese abismo entre esa orientación cultural ou esa orientación natural, cando debemos de, como galegos, tratar de conservar o patrimonio independentemente da súa natureza. Bueno, sigamos. Bueno, polo que vexo, vos notades que a Xunta, dende logo, non facilita que as entidades conservacionistas accedan a estes fondos europeos que están aí para ser usados e que deben de ser usados, e que incluso o convenio de Aarhus, que asinou o Estado español, digamos, promove a participación dos cidadáns na conservación do patrimonio natural. Bueno, que non facilita un xeito suave de decirlo. Que non o facilita un xeito suave de decirlo, porque o dificulta todo o posible, desde que hai que pagar o IBE ata uns plazos de execución que en algúns casos son tan ridículamente pequenos que teñen obrigado a renunciar a determinadas asociacións, porque non dá tempo. É dicir, o que non se pode pretender é sacar as normas como se fixo en algún ano e dar para a primeira anualidade pois un prazo de un mes para executalo. En un prazo de un mes, nós que en algunha tarefa de restauración precisábamos empregar maquinaria pesada, non podemos ter unha empresa que este agardando por nós para que empece a facer con ese prazo. Entón, contra reloxo, contra as cordas en moitas ocasións. E que poidas facelo. Porque tú non vas a facer determinadas excavacións nunha zona para facer unha charca cando está chovendo. É dicir, tela que facer en xullo, agosto. É dicir, se che resolven en outubro, mal vas. E isto tamén pasa con plantacións. Collen as axudas da Rede Natura e as dividen entre dous. Entón, tes que
tes que facer unha plantación, un cacho da plantación este ano e outro cacho da plantación o ano seguinte, ou pagalo toda a tocateja na primeira anualidade e a ver si medran, porque claro, se as plantaches en setiembre ou outubro, o millor non che van moi ben. É dicir, misturan esas cousas burocráticas que ademais esta axuda non é a primeira vez que o fan. É dicir, porque se me dices que esta axuda é a primeira vez que se deseña, que se redacta, pero 1 de xaneiro publicada. En marzo todo resolto. Porque dá tempo, porque se os técnicos o fan neses 3-4 meses, pois en marzo, abril está resolto e xa está, pero tela que publicar a mesma de hai 2 anos, publícala exactamente igual o 1 de xaneiro e xa está, e nos das todo ese plazo, pero non, publican a tarde, resolven tarde, todo vai retrasándose, entón, claro, chegamos a agosto, finales de agosto ou septiembre, e é cando resolves. A nós pasounos de ter que plantar no mes de agosto, con 30 grados, 30 e pico grados de temperatura. Pois, Claro, como podes pensar, eso- moitas desas árbores non Sí, lles foi moi ben. ou- Bueno, pasemos ao seguinte capítulo respecto a donde. Donde se vai a facer esa restauración? Porque os compromisos son do Estado. E vendo, como estamos vendo, que o goberno autonómico non se preocupa moito pola conservación e recuperación do patrimonio natural, como vamos a estar seguros de que os fondos da Unión Europea se repartan entre as comunidades autonómicas dun xeito equitativo, porcentual á súa superficie ou porcentualmente a calquera outro parámetro razoable que se estime, e que non pasen cousas como, por exemplo, que van un lote de cartos para Doñana ou para o Mar Menor simplemente porque esos gobernos autonómicos presionaron moitísimo ao goberno central. En cambio, aquí, pois, creo que Serafín ainda está esperando que se destine un peso para a recuperación da Lagoa de Antela, por exemplo. Bueno, eso vai depender do goberno central. Que é o responsable de cara a Bruselas e que terá que articular pois esa distribución. Lóxicamente, se hai algunha comunidade autónoma que queda claramente perxudicada, pois a mellor haberá que transmitir esa queixa. Vai a ser difícil que vaya arriba, pero claro, o lóxico sería que o goberno central establecera eses obxectivos de distribución en función dese plan que ten que presentar en 2 anos e que ten que estar coordinado coas administraciones autonómicas. E un xeito lóxico parecería, ben, que porcentaxe de superficie ten vostede en Rede Natura? Para iso dar, non só en Rede Natura, porque despois tamén falamos de restauración fora de Rede Natura. Sí, porque se a Rede Si ese é o Natura somos argumento, os últimos. Galicia é a peor. Por culpa de, bueno, dunha vontade decidida de ter o mínimo que se puidera colar en Bruselas. Entón, iso ten perxudicado en moitas ocasións, porque hai fondos que veñen precisamente para zonas Rede Natura. E Galicia, lamentablemente, é o farolillo vermello de todo o Estado. Xa o solucionaron metendo que se vai a financiar as parroquias que tocan algo en Rede Natura. Porque claro que si non tiña superficie. Non había nada con estes, sobre todo con esta Rede Natura ligada, lineal, ligada a, nos coñecemos ben na Terra Chá, non? Ligada ao cauce do río, claro, como vas a facer unha restauración de algo? Entón, agora fixeron esa ampliación, non? E aí van collendo un pouco de superficie, non? Eu Sí, que vexo... Martillo, perdona que te interrompa, porque aí xa tocas o tema da seguinte pregunta, que onde concretamente, porque ese é un tema que nos toca moi directamente a Fraga do Mandeo, porque tamén temos un espazo natural, a CEC Betazos Mandeo, que tamén é lineal, que é o que vos pasa a vos, que é un espazo que son 20 metros de ancho a cada orilla do río. E, por outra banda, temos o problema de que a práctica totalidade desas parcelas son privadas. Entonces, se hai ali en particular, pois ten eucaliptos, que xa os tiña antes da declaración da Rede Natura, como vai a poder actuar o Estado nesa parcela e recuperar ese bosque autóctono que había aí? Bueno, aí esta lei non entraría. Eu non sei se entraría. Habría que lelo ben en detalle, non? Porque
para así enfocarnos na cuestión, non? Ela fala, esta lei fala de que no ano 2030 temos que restaurar o 30% daqueles hábitats dun anexo que listan. Non hai eucaliptales polo medio, porque non son hábitats naturales, lóxicamente, carballeiras, moitos tipos de hábitats, non? Que estén en mal estado, non? Entonces, claro, xa vamos restando superficie, non? Entonces, ese é un dos grandes problemas e dos que vai haber, non? Non vai haber, ou eu polo menos non vexo que a lei teña esa capacidade de revertir, non? Todas esas situacións de eucaliptales, non? Sí que hai unha certa promoción de mellorar os bosques, pero etcétera, date etcétera. conta que teñen ese objetivo de plantar 3.000 millóns de árbores no conxunto da Unión Europea Sí. e non vale plantar no. especies exóticas. Habría que ver si contan como negativo os que se van a cortar daqui ao 2030 e ao 2040 e ao 2050, non? Porque se siguen cortando carballeiras fora de Rede Natura dunha maneira salvaxe, non? E despois unha das ventaxas desta lei, como dicíamos antes, é que tamén se traballa fora de Rede Natura, non? Entonces, tanto nós como vos que traballamos neses entornos de Rede Natura lineal, estaríamos un pouco máis tranquilos, non? Aínda que sí que prioriza a Rede Natura hasta 2030, non? Eso é unha cuestión, lóxicamente, porque para algo está a Rede Natura, hai que priorizala, pero sí que se podemos traballar fora de Rede Natura. Estes fondos, en teoría, sí que van a traballar fora de Rede Natura. Pero, insisto, por exemplo, no Parque Natural das Fragas do Eume hai un lote de eucaliptais sí, ali. É dicir, hai carballeiras que polo medio teñen eucaliptales e que eses eucaliptos... Toda a gradación. Claro. A carballeira do bosque autóctono puro hasta todas as gradacións, hasta eucaliptal puro. Sí. De feito, un se sitúa no centro de interpretación do parque e Botón Ollada está rodeado de eucaliptos. Entón, decir, claro, se entende que eso, sendo Rede Natura, habría que restaurarlo. Sí. E ademais, resulta que no artigo 12, que está destinado á restauración dos ecosistemas forestais, sí, di que os Estados membros alcanzarán unha tendencia crecente a nivel nacional de ao menos 6 dos 7 indicadores que figuran a continuación. Madeira morta en pé ou caída, proporción de bosques non coetáneos, sí, conectividade forestal, reservas de carbono, porcentaxe de bosque dominado por especies arbóreas autóctonas e diversidade de especies arbóreas. Isto non solamente en Rede Natura, senón no conxunto do Estado. Sí, isto... Entonces, eso significa que en Galicia que temos moi pouco monte público, prácticamente todos os espazos de Rede Natura son dominio público hidráulico ou dominio público marítimo terrestre, a grande parte do resto do territorio é privado de particulares ou ben os latifundistas galegos que son os montes veciñais en Mancomún, que tamén son privados de naturaleza colectiva, pero privados ao fin. E a administración, que eu saiba, as leis de patrimonio natural, corrixídeme se me equivoco, porque este é o motivo da pregunta, non ten dereito de actuar, de decir, de ir a quitarlle a un señor os eucaliptos que ten na súa parcela cando os plantou legalmente no seu día. No. Bueno, pero imos ver, hai outros exemplos que non poden actuar. Home, que eu saiba... a práctica sen compensacións. Claro, pero a práctica totalidade ou dos edificios que hai no casco vello de Santiago de Compostela son propiedade privada. Vale, hai algún da Xunta, hai algún do Concello, moitos da Iglesia, pero a práctica totalidade dos edificios que hai no núcleo vello, no casco vello de Santiago, son privados. E, sen embargo, por un ben colectivo que foi conservar e recuperar Santiago, hai un consorcio de Santiago e hai unha serie de axudas. Hai unhas limitacións, os propietarios non poden facer o que lles peta nun edificio catalogado, e os que o fan ben e queren axudas para restaurar, hai unha serie de axudas. Pois eso mesmo, exactamente o mesmo que se fixo coa recuperación do casco histórico de Santiago, que é un patrimonio de todos os galegos e un patrimonio de toda a humanidade, do mesmo xeito, é un patrimonio de todos os galegos o noso patrimonio natural. E é de todo o mundo o feito de que aquí teñamos
casi toda a poboación mundial de algunhas especies en perigo de extinción. Entón, simplemente, non estamos inventando nada. Bueno, moi ben, vostede ten aí unha serie de cosas. Bueno, agora non lle deixamos plantar eucaliptos, vale? E os que ten, deixámoslo hasta fin de corta. Pero, damos isto. E facemos estas compensacións. E iso sí que se pode facer, e hai moitos cartos que están a entrar da Unión Europea para o Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia, etc. E esos investimentos, xunto con estes outros, se poden canalizar ben, mal ou regular. Sí, pero entonces, por unha banda, por exemplo, no tema dos cascos históricos, tes unhas normativas adicionais que promoven determinadas actuacións, e por outra banda, hai que ter en conta que a recuperación dun ben inmobiliario pois dá un rendemento despois económico. No caso de un eucaliptal, como está pasando nos Faros de Eume, moitas veces supón unha reducción ou prácticamente unha perda do rendemento económico cando a xente pois solamente sabe explotar o monte plantando eucaliptos. Entón, aí temos un problema serio. Por outra banda, tamén quero comentar que hai un sistemático incumprimento de legislación vixente que tiña esa orientación. Te poño, por exemplo, ese apartado que hai no regulamento da Lei de Costas que indica que non se autorizará a corta de madeira polo organismo responsable de autorizar as cortas se non hai un compromiso específico do titular da parcela de restaurar, de reforestar a parcela con bosque autóctono. Eso na zona de protección do litoral, que son 100 metros. Eso non se está cumplindo en toda Galicia. Nunha reunión que me invitaron, que estive presente ali na demarcación de Costas de Galicia, pois se quedaron sorprendidos de que reclamáramos que se aplicara esa norma que estaba aí, que aprobou o Parlamento Español, e que nos dicían, pero non quereredes que se aplique isto en toda Galicia? É dicir, bueno, de un día para outro, é dicir, bueno, polo menos ir empezando pola red de Natura. É dicir, hai tempo, é dicir, non hai que facelo todo un día, nos tomou Zamora en unha hora, ¿no? Pero hai que, en algún momento, haberá que empezar a facelo. É dicir, que hai algunha normativa que nos está cumprindo. E, por outra banda, comentar de que a Xunta de Galicia, por exemplo, agora, cos fondos Next Generation, empezou a mercar parcelas nas fragas do Eume para evitar ese tipo de conflitos. É dicir, se o propietario, hai que decatarse que deseucalitizar unha parcela é algo moi caro. É moi prolongado no tempo. Entonces, é moi difícil que unha axuda da Xunta poida resolver a deseucalitización dunha parcela. Tería que ser con un importe moi elevado, que lle compensara económicamente ao propietario facelo. En este caso falo por experiencia, porque Faros do Mandeo estamos deseucalitizando parcelas con incluso un 70% dependente, no que hai que utilizar cordas e arneses para eliminar os eucaliptos en parcelas que non dan ningún rendemento económico. Entonces, a mí me parece que a recuperación do bosque autóctono da maneira que di este regulamento, que me parece acertadísima, que vai a ser esa falta de interese por parte da administración galega que comentades, que vai a ser moi difícil que se execute. Ese mismo caso que comentas en Costas hai no Red de Natura. E nós o temos visto en zonas. É dicir, nunha zona de carballeira continua na que hai un enclavado con piñeiro e eucaliptal, en Lugo polo menos, non se están autorizando as replantacións, non? Pero se esa persoa alega, ese propietario alega, e a Xunta non contesta, os seus servicios xurídicos non contestan porque non queren contestar, volve a ter outra vez a autorización para replantar. Entón, eso que está pasando, é dicir, a propia Xunta boicotea as súas propias leis, non? Que ao final é o plan director. Redactaron eles. Non viña redactado de Madrid nin de Bruxelas. Foi redactado en Santiago. Entón, se eles mismos boicotean a súa propia lei, que non hai ningún tipo de interese nese ámbito. Bueno, volviches a ser moi prudente, Fernando, cando dicías que había incumplimento de algunha lei.
Si só fora de algunha, De cual no. se fora de algunha só, pois igual podíamos estar medianamente satisfeito, pero a legislación medioambiental non se estaba a cumplir. Desde os hábitats ata as especies, a depuración das augas, a conservación dos ríos, etc. Non se estaba a facer. E en Galicia, moito peor que non, podemos atopar problemas en todos os sitios. E hai algúns que os fan mellor ou peor, pero Galicia está especializada en estar no furgón de cola. E entón esa é, lamentablemente, a situación da que partimos. Simplemente, fíxate, simplemente, incluso sin o regulamento este da Unión Europea, sin este regulamento, simplemente cumplindo a legislación ambiental galega, estatal e europea, a situación en Galicia mudaría de xeito radical. Sen este regulamento. O que pasa é que non hai a vontade de facelo por unha cobardía de quen debería de liderar a unha sociedade. Os líderes, insisto, son os que van por diante da cidadanía, non os que van por detrás. E estánse a especializar en querer ser sempre o último da fila. Vou comentar unha anécdota respecto a isto. Hai xa varias décadas, cando o SPD alemán perdeu a maioría e necesitou do Partido Verde que entrar en coalición para poder conservar o goberno, pois obviamente lle deron o Ministerio de Medio Ambiente. Entonces, o que era en aquel momento novo ministro, claro, inmediatamente os xornalistas lle preguntaron que era o que ia facer e simplemente dixo aplicar a legislación vixente. Inmediatamente a Confederación Empresarial dixo, no, isto non pode ser. Tenía, non? Sí, o sea, estamos falando de la maña en aquela época. Bueno, en fin, era unha anécdota. E ahora supoñamos por un momento que por un avatar do destino rarísimo, a Serafín o nombran presidente da Xunta e a Martiño director xeral de Conservación da Natureza. É dicir, por onde empezaríades a restaurar ecosistemas en Galicia? Cales son esos ecosistemas máis necesitados de recuperación máis urxente, máis intensa, máis extensa? Todo. Hai moitos. Pero hai algúns que terían unha conexión inmediata, poderíamos eternizarnos, pero seguro que hai algúns deles nos que estaríamos de acordo. Se hai un dos obxectivos que a descarbonización da economía é mitigar o cambio climático, desde logo había que empezar por restaurar todos os humedais ou os principais humedais degradados, desde Cospeito a Astantela, pasando por Baldaio ou por las turbeiras do Sistral. De acordo? É algo que é beneficioso desde un punto de vista ambiental e é beneficioso nesa loita para a descarbonización. E había que comezar, evidentemente, por unha transición deste verde Australia, verde eucalipto, a un verde galego, cunha vegetación forestal que se acomode coa nosa natureza, co lugar onde vivimos, non? Entón, seguro que actuar sobre humedais, medios fluviais, bosques, estaríamos todos de acordo, pero iso non nos chegaría. Porque o regulamento é moi ambicioso, fala tamén de terras agrícolas, desas terras onde se producen os nosos alimentos e onde os bichiños morren envelenados. O mellor deberíamos de comezar a estar preocupados. Pero fala tamén de restaurar nas zonas urbanas. Pero, desde logo, o modelo agrícola gandeiro intensivo non pode ser. O modelo forestal que temos en Galicia non pode ser. E o que non podemos ir de costas a todos eses espacios protegidos. Por onde comezaríamos? Pois o lóxico é por toda a rede natura a que está incluída e polo menos toda a proposta de ampliación. E seguro que estamos todos de acordo. Empezar por aí, prioridade hasta 2030, e de aí en adiante avanzar nas zonas que están fora de rede natura, pero humedais, zonas seminaturais, bosques e... Bueno, se ti tiras por Antela, Martiño tirará por Cospeito. Bueno. Tamén depende do concepto de restauración, porque en teoría Cospeito está maravillosamente ben, non? Ten uns hábitats dinámicos e moi maravillosos, cousa que non é así, non? O concepto de restauración moitas veces da administración e dos seus asesores é bastante
peculiar, non? Que restauraría? Non sei, todo un pouco, non? Pero a mí me preocupa, e dentro que non é o meu ámbito, como lucense de pro, a costa galega, a min cada vez que vou pola costa me preocupa dunha maneira, porque que non ves ni un milímetro urbanizado ou con xente, ou con cans. Eu diría ademais que ratificando o que estás dicindo agora e dixo antes Serafín, que a recuperación dos unidades costeiros teñen unha vantaxe, que son dominio público marítimo terrestre. Sí, O que por pasa eso é que tamén os digo que hai unha certa facilidade. Se ten que poñer de acordo o goberno central co goberno autonómico. Sí, porque desgraciadamente o goberno autonómico tamén ten competencias de conservación neses espazos e hai veces que hai simplemente por levarse a contraria non funciona. Sí, o que están... Aproveitando que Serafín meteu o tema dos espazos agrarios, eu vexo que vai ser bastante difícil que se cumpla ese apartado aquí en Galicia, por unha banda porque cada vez hai máis abandono rural, hai menos, se traballa menos as fincas, cando se traballan dun xeito intensivista. Entonces hai un problema, e de feito neste regulamento se cita literalmente que España é un dos figura no conxunto de Estados membros con poblacións históricamente máis mermadas de aves agrarias. Aí no anexo quinto aparecen 24 especies que van a ser indicadoras da calidade de conservación des espazos agrarios, das cales 17 desas especies son frecuentes ou comuns en Galicia, que son o 71% de todas esas aves indicadoras. O resto son aves ocasionais ou raras, etcétera, que non se tenían en conta. Parece un pouco difícil que isto se vai a aplicar aquí en Galicia. Depende de como se apliquen os fondos da PAC. E a condicionalidade da PAC. E que ademais a PAC vai nesa dirección. Claro. A nova PAC vai nesa dirección. Outra cousa é que se queira desde a administración ir hacia esa... Nunca quixeron, porque sempre foi a nosa agricultura, que é un dos grandes pilares, é o gran pilar do interior de Galicia, sempre foi unha economía colonialista. Non queda moi mal, pero producimos materia prima barata, como producen en moitas zonas de Sudamérica, non? Producimos leite a embute para facer leite en polvo para enviar a non sei cantos sitios, non? E entonces ese é o gran problema. Non xeneramos... este é un tema máis ben económico. Nos traballamos moito con custodia agraria, un tema que nos interesa moitísimo, un tema... falamos con moitos agricultores que sí que están facendo moi ben, moitos gandeiros que están facendo moi ben, e están vivindo mellor. É dicir, eso do industrial, botar cada vez máis hectáreas de millo, cada vez máis purín, en vez de 2 muxidos o día, facer 3, e donde vives? E eres un esclavo directamente, non? Pois agora se pasa o pastoreo, se pasa o monomuxido, un muxido diario. É dicir, vives, non? Eu que son de familia de gandeiros, vexo os meus familiares que hasta o día da festa teñen que irse pronto porque teñen que ir muxir. Entonces, todo eso o ves, non? E eso ao final é a economía que tú xeneras nun determinado lugar. O eucalipto falan moito os proeucaliteros, non? Dicen, non, que o eucalipto xenera cartos. Claro que xenera cartos. Sí, é verdad. Pero xenera a poboación local? Non, destrúe a población local. Porque tú se tes unha plantación de eucaliptos hecho o mismo estar en Parga en Guitiriz que estar no centro da Coruña. Hecho exactamente igual. E onde vas a estar? Un madridista me decía que hoxe en día os propietarios de eucaliptos se comportan como yuppies, porque un día chaman por teléfono a varios maderistas para preguntarlles canto lle pagan pola madeira, escollen o que paga máis, e despois, cando cortaron, chama a uns que plantan para que planten esa parcela, e moitas veces solamente lles dan a referencia catastral e o número de conta. Si, o mellor nin visita nin a parcela. Entonces, donde hai esa fixación de poboación? Eu vivo no rural de Lugo, no rural de Guitiriz, que non é dos peores rurales que hai en Galicia. Pero é que o meu veciño se queixa de que pa que vides pa aquí, unha casa que acabamos de comprar, pa que vides pa aquí se aquí só quedan vellos? Pois non. Eu que quero que haxan máis veciños, máis xente nova. Entón, claro,
Todo isto da restauración de hábitats agrarios, todo isto da PAC, todo isto de como entendemos o modelo de xeneración de alimento, de xeneración de proteínas, está moi relacionado con moitísimos, con infinitos problemas que estamos tendo no rural. Perdida de población, só hai vellos, directamente, a xente nova non ten, porque está cheo de eucaliptos ou de millo. Entón non podes traballar, non podes desenvolver a túa vida. Falabas como se vai a facer esa restauración de medios agrarios. Pois mira, vouche a decir como, ou vouche a decir un motivo. E se queres, un motivo principal, egoísta. Egoísta. Como Serafín, por qué? Por supervivencia. Por eso. Non pola biodiversidade. Incluso, aunque me importara un bledo, todas esas aves, que non é o caso, pero inda que non me importara, a mí preocuparíame moito que as aves que comen na terra donde eu como os alimentos estean a morrer envelenadas. Porque é o mesmo exemplo que o do canario na gaiola nas minas de carbón. Púñase porque se o canario deixaba de cantar ou se morrea, detectábase que había unha fuga de grisú, de metano, que era moi explosivo, e tiñan que evacuar inmediatamente a mina. Vale? Entón era o indicador temprano de unha alerta. Se están a morrer as aves dos medios agrarios, se están a desaparecer, algo pasa aí, e pasa no sitio onde se están a producir os alimentos que nos comemos. Entón, inda que non te interesen nada as aves, nin os lagartos, nin os insectos que hai ali, se ti comes do que ven aí, vaiche pasar o mesmo, máis cedo que tarde. Entón, inda que só sexa desde un punto de vista egoísta e antropocéntrico, interésanos. Ademais, tamén por a biodiversidade, se temos un mínimo de sensibilidade. Bueno, eu quería comentar un caso moi representativo do que dis, que a iniciativa da RSPB, do Grupo Conservacionista Británico moi importante, que mercou unha granxa, que ademais se chamaba Hope Farm, Granxa Esperanza, e se dedicaron a explotar con métodos convencionais esa granxa. Ali normalmente todo se vai a través de contratistas, pero cambiando as formas de cultivo, cambiando determinados aspectos, e lograron que estuvera a granxa entre o 10% das granxas máis rendibles do seu condado e as poboacións de bolboretas, paxaros, etc., e todos os indicadores se dispararon un 150%, un 200%, é dicir, obtendo produtos máis naturais, máis sanos, que precisamente outro día fun ver o estomatólogo e cando lle preguntei que era o que me pasaba, decir, isto é todo o que pasa por andar comendo froita do supermercado que ven con unha cantidad de pesticidas, de carnes que veñen con hormonas e outros produtos, etc., que non estamos comendo san porque as terras agrarias xa non están cada vez menos sans elas mesmas, non? En fin, unha das cosas que tiñe interés en comentarvos, sobre todo Martiño, que traballas moito en zonas de Lugo, é dicir, esta provincia é a provincia que ten menos montes veciñais de toda Galicia, entonces non temos moita experiencia. Creo que hai en torno a 3.000, aproximadamente 3.000 montes veciñais en Galicia. Moitos deles non teñen constituída a comunidade de montes, non están xestionados, teóricamente se tiña que xestionar a Xunta. Non era unha gran oportunidade a sinerxia entre un regulamento como este, que vai a ter que vir acompañado de fondos, un coñecemento que tedes na restauración de hábitats, de que vos responsabilizarades de eses montes veciñais, que poideras xestionar mentres non se forme, non se constitúa esa comunidade de veciños, porque moitas veces simplemente porque a poboación é envellecida, o despoboamento, etc., por motivos que sexan, polo menos mentre ser custodios deses montes veciñais e mellorar o estado de conservación natural deses montes en vez de utilizalos como unha simple finca para a plantación de eucaliptos, sabendo ademais que os proxectos de restauración
ambiental requiren de moita man de obra. Non se poden facer con maquinaria normalmente. Ou se é maquinaria lixeira, como unha desbrozadora ou unha motosserra e tal, pero non con maquinaria pesada. Necesita moita man de obra do lugar. É dicir, non vai vir da Coruña a Lugo todos os días ou unha persoa a traballar na restauración. Entonces, non sería unha oportunidade grandísima de que tuveran un papel máis grande as entidades conservacionistas galegas na xestión deses montes veciñais que non teñen constituída a comunidade de montes ou incluso colaborando coas comunidades constituídas. Sí, eu sempre digo que a traballar en comunidades de montes veciñais ou montes de varas é o gran punto pendente da conservación en Galicia, das entidades conservacionistas en Galicia, porque deberíamos estar en moitísimas máis das que estamos, non? Dentro das posibilidades que temos do noso ámbito de actuación. Nos, por exemplo, xa falando de cousas en concreto, temos un acordo de custodia que xa levamos traballando moitos anos en Piornedo, non? Son 900 hectáreas, máis ou menos, e todos os anos sempre vamos facendo cousiñas. Todo, continuamente, é unha zona moi ben conservada, é unha maravilla das mellores zonas que hai de montaña de Galicia. E entonces hai un monte de varas cunha xente moi proactiva e que queren facer cousas. Entonces nos traballamos moito con el. De feito, este ano vamos facer moitas actuacións nun proxecto que temos, non? Pero despois tamén tes montes de varas. Nos montes veciñais, as entidades de custodia, temos un problema que os propietarios teñen que querer. Pero nós podemos ser propietarios de montes de varas e nós somos propietarios de montes de varas, non? Nós somos copropietarios, nun porcentaxe baixo, pero somos copropietarios de 200 hectáreas no Caurel, non? Entonces, aí tamén estamos traballando. Temos un proxecto bastante grande de bioeconomía forestal da Fundación Biodiversidade, proxecto CAPRIF, e aí sí que nos estamos centrando, non? En traballar con estas comunidades locais, o que é ese CAPRIF, ese nombre tan raro, non? Para traballar para o cambio climático e incendios forestais, non? IF, incendios forestais, e CC, cambio climático. E entonces é aí onde hai unha vía de traballo importantísimo. Unha das grandes, que é un punto que me parece moi interesante, nós sempre traballamos con empresas locales. É unha das nosas, nós non contratamos nin a Traxa nin a Seaga, nin a grandes empresas que veñen de outra zona, non? E o maior paradigma desta colaboración foi o LIFE Oso Pardo, na que se fixeron moitísimas actuacións, entre eles plantar máis de 100.000 árbores froiteiras, digamos, capudres, todas este tipo de cerdeiras. Froiteiras silvestres. Froiteiras silvestres. E todo foron xente do Caurel, porque era onde se fixou principalmente este proxecto, non? E se tuveron contratados moitísimos meses a xente local. E cando había que contratar a empresas locales, non? Eso se pode facer, non? E o caso de... Decir, a conservación pode significar traer cartos europeos aos medios rurais máis apartados de Galicia para favorecer que a xente que vive ali se asente, que poida seguir vivindo, que teña fillos, etc., e que seguir poboando, e encima mellorando o seu territorio onde vive. Sí, hai que querer facelo. Simplemente hai que querer facelo. É dicir, igual que a Xunta crea unha serie de brigadas para os incendios forestais, por que non creas unha serie de brigadas para a plantación desa parte dos 3.000 millóns de árbores que nos tocan? Por que non creamos esas brigadas para ali donde un propietario particular que ten unha carballeira con tradescantia ou con acacia ou con eucaliptos vayamos a traballar nela? É perfectamente válido, non? Os operarios de incendios forestales se meten nunha propiedade privada e desbrozan e despois lle pasan a factura ao propietario privado se non mantivo esas franxas de protección, non? É dicir, é factible. O caso é querer facelo. Aí é onde está o problema. A administración, querer facelo a administración. Claro, querer facelo a administración. Nos encantadísimos. Nos encantadísimos. Serafín, na Limia tamén traballades en algún terreo comunal, non? Nos na Limia temos alugadas moitas parcelas que son propiedade da Xunta de Galicia. Non pedimos en aluguer do Bantegal
terras privadas, sino pedimos masas común que son propiedades da Xunta, que lle estamos pagando un aluguer para conservala. Nos tamén, no Caleo. Unha desas cousas, e temos colaboración cunha comunidade de montes. A actuación nos terreos de monte comunal sería moi positivo e moi interesante, pero hai que ser moi cuidadoso con eso. Hai que facelo de acordo coas comunidades, porque xa foron usurpados nun momento determinado co franquismo e Son sensibles. E iso xenerou un problema enorme. Entón, hai que facelo con moito cuidado, con moito respeto, e buscando eses puntos de encontro e de colaboración, pois para rachar ese medo de que se vai en contra deles ou de que se lles quere quitar algo que legitimamente seu, que son os montes veciñais, non? Pero se pode actuar e se pode colaborar. E moitas veces, nós, por exemplo, no Laefos o Caurel, os acordos de custodia que facíamos eran exclusivamente para facer unha acción. É dicir, nós vamos a traballar nesta zona para facer unha plantación de 5 hectáreas aquí, 3 hectáreas neste monte, 3 hectáreas noutro, e entonces eran moi concretas. Entonces eso lles daba unha certa seguridade, non? Que non íbamos nos a xestionarlle todo, iba a ser unha cousa oculta a quedarnos con todo, non? Non. Podes traballar a nivel de cousas concretas e chegar a convenios, acordos de custodia, no noso caso, moi concretos. Aproveitando que mencionaches a Traxa, hai unha pregunta, para que? Para que restaurar? No sentido de que a administración típicamente pois decide, as raras veces que decide facer algo en este ámbito, pois contrata a Traxa, que pon, pois en 12 meses ou en 6 meses fai este traballo, se asina un cheque co importe tal, pero claro, a nosa experiencia en Fras do Mandeo é que a conservación é un proceso continuo. Se nós imos a eliminar unha especie invasora a un determinado foco, non basta con ir eses 4 días o que se necesite en eliminar ese foco ou en eliminar eses eucaliptos, senón que hai que facer un traballo continuado ao longo do tempo. Ás veces estamos falando de 5 ou 7 anos hasta conseguir que eso se recupere. E despois ainda hai que facer unha vigilancia de que en ese punto se creou un foco dunha especie invasora, é bastante probable que os factores que provocaron que aparecera ese foco de invasora volvan a colonizarlo, volvan a darse a situación e volvan a colonizarse. Entonces é un traballo continuo. Entonces sodes optimistas con que unha lei como esta cambie un pouco a actitude neste país e vexamos a conservación como un proceso continuo no tempo? É complicado porque cando se fan proxectos teñen que ter un inicio e un final, non? Entonces, os proxectos de mantemento son enormemente complicados. Desde logo, é que hai que establecer os métodos para facelo, non? Prácticamente todo se pode facer, non? Cando os obxectivos de conservación están aí e se quere realmente facer, non? Moitas veces se buscan estas empresas porque traballan ben e rápido. Tes que eliminar tantos eucaliptos de tal zona, pois bañen, fano e listo, non? Pero a solución non podería pasar, por exemplo, por reforzar, permitir que medren máis as entidades conservacionistas galegas para que teñan un peso, unha constancia, un apoio da sociedade e un apoio da administración da mesma maneira que está pasando en outros países. Por exemplo, sabemos o caso da Lotería Nacional en Holanda ou no Reino Unido, que unha gran cantidad de escartos vai destinado a entidades conservacionistas para que poidan facer ese traballo continuado no tempo e nos espazos coas especies. Sí. Bueno, esa sería unha alternativa. Eu penso que tería unha relación coste-beneficio moi favorable, porque tal e como nós investimos os cartos, entendo que somos moito máis eficientes, pero mesmo se non se chegara a eso ou compatibilizando as dúas, non habería tampouco ningún inconveniente en que se contratara o primeiro ataque de restauración a Traxa e que despois
o de mantemento se faga con brigadas permanentes da Xunta de Galicia aquí, e que en determinados casos por proximidade, por coñecemento e por experiencia se chegue a acordos con entidades de custodia. A solución non ten por que ser unha soa. Como unha entidade de custodia probablemente nós non podemos abordar algo que exixa un traballo de gran magnitude de maquinaria pesada de facer xestións de propiedades, etc. Pero se pode compatibilizar. Por iso falaba de fortalecemento das entidades, porque non existe actualmente ningunha axuda para o fortalecemento das entidades. No, para de ningún tipo. Porque hasta para manter o propio equipo técnico tes que facer unhos sufrimentos bastante competentes, non? Entonces é enormemente complexo, xa non solamente porque non hai axudas a fortalecemento pura e dura, sino porque moitas destas axudas non teñen moitas veces en conta todas esas necesidades de xestión da propia entidade, non? É dicir, te financian por facer unha determinada cousa, pero é como xestionas a túa propia entidade, non? Bueno, levamos xa 80 minutos falando. Mentras pensades as consideracións finais que queredes facer libremente, eu quería preguntar á xente que está detrás das cámaras se teñen preguntas do público que nos queira facer, Pois poidamos responder. Realmente sí, temos moitas intervencións do público. E comezamos por elas, voulas ir lendo. Temos unha de Luz Susana Xoana López que di: as multas son un chollo para ineptos e corruptos xa que se pagan do horario público. Este é un comentario que fai unha das persoas. E despois multas A multas de administración, sí, é verdad. E despois temos, non sei se tedes que comentar algo sobre isto. Eso entendo que se refire ás multas ou ás sancións da Unión Europea ou Estado español. Efectivamente. Lamentablemente o teremos que pagar ao final cos nosos impostos por ter uns xestores que non fixeron o que deberían. É certo. Moi ben. Despois temos moitas intervencións de Xoan Castro. Vounas pasar a ler. Boas, amigos. Eu empezaría por identificar os prados e os hábitats ligados ás boas prácticas agrícolas gandeiras. Bueno, eu podo contestar eso que recentemente lín rematei de ler un libro de Wilkinson en que precisamente explicaba como se podía facer para que un prado destinado a sega lograra ter incluso máis biodiversidade de especies que un prado natural. Grazas á información dunha granxa británica que levaba registrando detalladamente cando segaban os prados ao longo de séculos. Entonces, sí que hai fórmulas, sí que se pode facer, pero sempre se necesita a colaboración dos propietarios e os intereses de que os propietarios desas parcelas pois aposten por isto. E precisamente aí as axudas da PAC eu penso que podían ser un complemento e o que se chama o greening da PAC, de que as axudas vayan relacionadas tamén a un incremento de biodiversidade onde nas parcelas deses beneficiarios. Si, temos unha engadido a esta intervención de Xoan Castro que, por exemplo, os hábitats 65210 e 6520 que non están, entre aspas, inventariados en Galicia, tampouco as especies estudiando aqueles que estén mellor conservados. Non sei que hábitats son eses. Non entendo moi ben a pregunta tampouco. Supoño. Por exemplo, os hábitats 65210, 6520, que non están inventariados en Galicia, tampouco as especies... Bueno, isto é a continuación da anterior, non? Sí, é que aquí entramos nun problema que eu que traballo como cartógrafo, técnico de sistemas de información xeográfico, é complexo, pero se pode facer. Que non todo onde hai herba é un prao seminatural dunha boa calidade, non? Sí que se pode facer e sí que hai incluso dentro da PAC moitas estrategias para mellora dese tipo de prados e sí que temos determinadas zonas
de Galicia, por exemplo, moitas zonas de montaña de Lugo, por exemplo, na que temos unha enorme cantidad deste tipo de prados de grandísimo interese. Moi ben. Sigue preguntando Xoán Castro. Perdón. Cales son as bolboretas asociadas aos prados de sega? Cales son as especies indicadoras dos prados de sega para, por exemplo, pago por obxectivos? Bueno, eu creo que preguntas tan precisas saen do contexto deste debate. Podremos, como Xoán Castro é un amigo, podemos contestarlle eso personalmente en outro momento. Podemos poñer en contacto cos nosos expertos en entomoloxía e en bolboreta que sabe cales son esas especies. Eu máis aló de Eufidria saurinia e demais non son experto en bolboretas, pero hai unha serie delas que están perfectamente identificadas. Está moi traballado, hai varios traballos tanto nos Países Baixos, moito en Inglaterra e xa desde hai anos en España co proxecto BMS e despois con traballos de moitos investigadores, sobre todo de Cataluña e de outras zonas, tamén en Picos de Europa, por exemplo, no que se ten traballado con eses bioindicadores. É un dos bioindicadores máis mellor establecidos e en invertebrados, porque son un grupo bastante complicado. Además moi cómodo. E además moi cómodo e faise no verán, que tamén moi fácil. Moi ben, sigo dando lectura a preguntas de Xoán Castro. Canta superficie de prados de sega temos en Galicia e cales son as prácticas agrarias que os manteñen? Bueno, a verdade é que fai unhas preguntas que, bueno, non somos a Wikipedia como para responder ahora en tempo real a unha pregunta tan precisa como esa. E seguramente el o saiba mellor que nós, porque como traballa no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, pois terá máis facilidade de acceso a esa información tan detallada. Eu non sei, Juan, se tes algunha pregunta a través de correo electrónico. Eu, se queredes, sigo coas preguntas de Xoán Castro. Bueno, algunhas non son preguntas. Hai que repartir que non son. De acordo con Martiño como vocal dun monte veciñal o Xalo. Espera un momento, Juan, que igual Juan ten unha pregunta por correo electrónico. Correcto. Entón, non hai ninguna pregunta por correo electrónico ahora mismo. O único é unhas cosas que creo que non se falou antes. Espera un momentiño, espera que che subo o micrófono, espera un segundo. Simplemente comentar o tema da auditoría. Quen vai a decir se a restauración ambiental se fai correctamente, non se fai correctamente? Van ser empresas, que credes? Que van ser empresas estatais? Van ser entidades auditoras independentes? Iso vai ter consecuencias nos proxectos a futuro, a 2030, a 2040? Vai a eso influir en que entidades pequenas sean auditadas dunha forma, entidades grandes e a administración auditada de outra forma? Ou credes que está claro na lei de restauración como se vai facer todo ese proceso? Quen di que se van facer as cousas ben ou as cousas mal? Imos ata onde eu entendo, ata onde eu entendín despois de lelo, de momento que hai uns prazos para presentar eses plans de restauración. E logo hai unha serie de indicadores que permitirán verificar se se está cumplindo ou non. Desde esos que indicaba en algún momento Fernando, se un sistema forestal pois que non se xa coetáneo, que haxa madeira morta, que haxa diversas especies, que haxa especies vencelladas a ese medio acuático. Hai unha serie de indicadores. Entón, quen en concreto vai a avaliar que se cumple, ata onde eu entendín, non está claro no regulamento. Entendo que o Estado deberá de presentar eses plans e esas actualizacións deses plans, é dicir, cúmplese ou non se cumple. Debería de vir unha inspección de algún xeito da Unión Europea ou os de sempre, que teñamos que indicar que nos está a cumplir e denunciar ese incumplimento. Que hai uns obxectivos fixados, sí, quen os vai a verificar, ata onde eu entendín, non está establecido. Hai un punto que quería comentar, que falamos de que o Estado cada un dos Estados membros ten que presentar o seu plan de recuperación antes de xullo do ano 2026.
é que precisamente nese plan ten que estimar as cifras necesarias para executar esas accións de restauración. Entonces, aquí eu vexo un problema porque despois, dentro dun ano, a partir desa data, a Comisión Europea deberá presentar cal considera a financiación necesaria para metela dentro do marco financiero plurianual posterior a 2027. É dicir, estamos falando que son prazos moi estreitos e tal, pero salientar a importancia de que o Estado recorrerá ás comunidades autónomas, calcule con moita precisión cantos cartos se necesitan para restaurar aquilo que se quere restaurar. E a falta de experiencia na restauración de moitos ecosistemas pode levar a pensar que facendo 4 cousiñas xa se restaura un ecosistema. Bueno, esa é unha consideración que quería facer e adianteime a vos que debería de ser os primeiros. Cales son as consideracións finais que pensades que se deben facer? Para min hai un punto que vai a ser traumático, que claro, nos estamos falando de restauración dunha serie de hábitats que están mal conservados, non? Entonces, esa cartografía terá que facer probablemente é unha cuestión dos Estados membros, aínda que é probable que faga o propio Ministerio, moi probablemente, e que se entende por ben conservados, non? É dicir, se utilizan, era un pouco que comentábamos antes, cun exemplo que eu creo que é moi claro. Se tú, utilizando un ortofoto, unha fotografía aérea, miras unha carballeira e dices que isto está ben, entonces non entraría dentro dese 30% que temos que restaurar no 2030, pero despois está cheo de tradescantia. Ou se hai eucaliptos polo medio que tú non estás detectando e fas o trazo gordo. Inciso, a tradescantia é unha especie invasora, é unha especie especie para un público invasora, que non o coñece. Ou tes moitos outros problemas, non? Ou tú dis que determinados prados son intensificados, polo tanto non entrarían, ou son naturales e están perfectamente conservados, tampouco entraría, non? Cando hai moitísimos prados seminaturales con unha baixa biodiversidade porque a composición florística é moi pouco adecuado, non? Entonces, a min o que me preocupa de todo isto, de toda esta lei, é eso, non? De como se van a cuantificar esas superficies, donde se vai poñer o polígono, non? Digamos, donde se vai marcar esa zona de aqueles hábitats que están especificados nesta directiva, nesta lei, e que están mal conservados. Porque eso é o que nos vai obrigar. Se a administración presenta isto é o que realmente está o que eles consideran que está mal conservado, ese vai ser o 30%. Se é por debaixo do que realmente, do que a realidade é, pois claro, ese porcentaxe vai ser moi inferior ao que vamos a chegar a conservar. Pois por decir unha cuestión complementaria, a mí o que me preocupa é que a Unión Europea dé un paso atrás. Nos últimos 40 anos, todos os avances en protección ambiental en España, e nomeadamente en Galicia, todas as noticias boas viñeron de Bruselas. Todas. Se non estiveramos entrado na Unión Europea, a nosa situación teria sido moito peor. Entón, a mí o que me preocupa é que ese liderazgo que estaba a exercer, eso sí, a Unión Europea, iba por diante, se frene. Se frene e o exemplo está que este regulamento se aprobou in extremis e sen ir tan atrás, pois hoxe, xa nos medios de comunicación, ese paso atrás que dá a Unión Europea na conservación do lobo. Moi mal. Imos, se a Unión Europea, que era a nosa líder en cuestións ambientais, e de onde nos viñeron, insisto, todas as boas noticias desde un punto de vista ambiental, se separa e se comeza a involucionar. Eso sería o peor do peor. Porque entón, se Europa para, en Galicia nos imos
Aí a culpa foi do lobo que se lle ocorreu comerlle o cabalo á presidenta Ursula von Leyen. En fin, bueno, unha broma, pero é certo que se valora a nivel mundial que a rede Natura é a rede coordinada mundial máis importante. Algo inaudito, algo inédito en todo o resto do planeta. O sea, que é algo positivo que hai que defender e todas estas medidas da Unión Europea realmente son claves para que Galicia conserve o seu patrimonio natural. Eu quería digamos, complementar o que dixo Martiño, o que dixo Juan, é dicir, o papel soporta todo. Entonces, en estes casos sempre ten que haber unha fiscalización, unha vigilancia de que se cumplen as cousas as que se están obrigadas e que os papéis recollen o que a realidade, non un conto. E aquí lembro unha columna que lín recentemente no diario The Guardian, escrita por George Monbiot, que é un xornalista de investigación en medio ambiente de moito talento, que decía irónicamente, que reclamaba irónicamente que o goberno lle tiña que subvencionar. Obviamente, non decía por ironía porque se gaña moi ben os cartos porque ten un bon traballo, non? Pero decía que o tiña que subvencionar porque el e outros moitos conservacionistas están facendo un traballo que non está facendo o goberno, de vigilancia de que se cumple a legislación. E ás veces me pregunto se a Unión Europea non debería ter unha liña específica de subvención para as entidades conservacionistas que fiscalizan que o goberno, sexa local, autonómico ou central do Estado onde traballa esta entidade, non está enganando a propia Unión Europea gastando os cartos onde non debe. E aí Martiño xa comentou como se estaban utilizando as axudas da Rede Natura, e eu sempre penso en que sería estupendo que algún xornalista de investigación como George Monbiot, que sacou a luz moitos temas gravísimos no Reino Unido, pois algún xornalista como él aquí en Galicia fixeron unha investigación de como se están utilizando todos os fondos de Rede Natura, un informe completo, un libro, sobre como se estiveron gastando todos os cartos da Unión Europea aquí en Galicia, se gastaron con eficacia. Xa non digo que se estén roubando cartos, porque moitas veces non é o problema que se rouben cartos, as facturas se pagaron, non digo que se meten eses cartos no peto, senón que eses cartos se investiran con eficacia e que se obtuveran resultados patentes, comprobables, e non simplemente facer cousas que gastar os cartos e despois desfacelas, etc. etc. En fin, levamos moito tempo falando, máis de hora e media, eu creo que podemos dar concluído, se non tedes algunha última cousa que dicir. Bueno, entonces remato volvendo a darlle as grazas a todas as persoas que están detrás das cámaras e a Roxín Roxal por esta acollida no seu estudo de grabación e polo seu labor que están facendo continuamente en favor do patrimonio cultural de Galicia e tamén por ese apoio que fan a Fragas do Mandeo na conservación do patrimonio natural. Porque ao final, tanto a cultura como a natureza son patrimonio dos galegos e de todos os habitantes do planeta. Bueno, boas noites e moitas grazas a todos os que chegaron hasta este punto escoitando este debate.